A campaña Regala en Nadal, merca en local, chegou ao seu fin coa ansiada xornada de compras dos gañadores dos premios desta iniciativa, posta en marcha pola Deputación Provincial e a Federación Galega de Comercio para incentivar as compras dos negocios da provincia durante o Nadal. O presidente da Deputación de Lugo, José Tomé, foi quen deu a saída ao maratón de compras para os gañadores monfortinos dos premios. O alcalde acompañou a Sailín Beatriz Maiolino, consumidora que resultou agraciada no sorteo coa tarxeta prepago de 3.000 euros na primeira das 3 festas temáticas celebrada o 14 de decembro na capital da Ribeira Sacra. O día 26 foi o día de compras das agraciadas de Foz. O deputado de Recursos Sostibles e alcalde de Foz, Francisco Cajoto, acompañou as gañadoras mariñás da campaña no seu día de compras. Ángeles Agrelo, premiada con 500 euros, Tamara Suárez, que gañou os 1.000, e Beatriz Lestegás, que conseguiu os 3.000 no sorteo que se celebrou en Foz o pasado 18 de decembro. Xa na cidade de Lugo tivo lugar o día 27 a última xornada de compras cos gañadores lucenses do Regala en Nadal, merca en local. O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, e o presidente da Federación Galega de Comercio, José María Seijas, acompañaron a Iván Rivera, gañador da tarxeta prepago de 3.000 euros, durante a súa xornada por diversas tendas da cidade adheridas á campaña. A Deputación Provincial achegou 50.000 euros para poder levar adiante a campaña Regala en Nadal, merca en local.